A Catedral Compostelá é o núcleo sobre o que se orixinou e desenvolveu a cidade de Santiago. Durante séculos foi motivo e testemunha das historias que actualmente conforman a tradición e memoria de todos os camiños que chegan ata ela. O patrimonio que con orgullo consérvase no Museo Catedral vai máis alá dunha colección de traballos de variada procedencia. Dende os espazos onde están situadas as obras, ata a máis pequena peza dos seus almacéns, mostra a quen o visita o complexo relato que conforma a herdanza de todo un territorio. Entre cada un dos seus relicarios ou pinturas, de cada peza escultórica, textil e dos seus restos arqueolóxicos, existe unha forte relación que, grazas á continua investigación, segue a nutrir a nosa historia, ao mesmo tempo que deixa sobre a mesa novas pezas á espera de encaixar no seu relato. Así, o Museo Catedral de Santiago consigue falar do pasado grazas a cada unha das miradas do presente.